que está especialmente de actualidade, ven por o rescate que van a facer con nosos cartos, con nosos aval a Europa dos bancos que fixeron ese tipo de actuacións, ven porque hai noticias de que por fin, que vai a tirar Nova Galicia Banco pola vía da arbitraxe, que parece que vai a dar de solución a 4, 5, 10, 100 afectados que van a demostrar que eran analfabetos, que eran, por respecto, cegos, que non tiñan tal, e os demais van quedar, con perdón, non escribo, jodidos e ben jodidos. Ben, dice a moción o seguinte: o día 3 de xullo, a Fiscalía da Comunidade Autónoma de Galicia presentaba nos xulgados ordinarios da Coruña unha demanda civil colectiva contra Caixa Galicia Preferentes, Caixa Nova Emisións e Nova Galicia Banco, en defensa dos miles de galegos e galegas, 43.000 parece que de inicio de ser, que se atopan atrapados no corralito, o dito corralito, das participacións preferentes. A demanda planteada pola Fiscalía dá resposta á dramática situación que a comercialización masiva de preferentes ten provocado máis de 43.000 familias galegas e plantesa que se declaren nulas determinadas cláusulas establecidas nos contratos, en tanto as mesmas son claramente abusivas, lesivas e fraudulentas en relación aos clientes minoristas, os aforradores da entidade Nova Galicia. O presidente da Comisión Nacional de Mercado de Valores, o ministro de Economía, señor Guindos, os grupos políticos galegos e os propios executivos das entidades financeiras tenían amosado públicamente que as participacións preferentes son produtos de alto risco, que nunca deberon ser comercializadas a clientes minoristas de Nova Galicia Banco, que en ningún caso deben ser considerados inversores financeiros. Esta expensa que, con pedir perdón, chega unha vez que os que sillan ver marcharon, votaron, ben votados, pero marcharon. Mesmamente, a posición amosada polos executivos de Nova Galicia Banco é clara en torno a necesidade urgente de dar unha solución ao conflito das preferentes, solución até de agora imposible, dado que en canto o banco está recapitalizado por dinero público, a Comisión Europea impón restriccións para a recuperación do 100% do capital invertido, na medida en que as preferentes, segundo a directiva comunitaria, son produtos que deben absorber perdas. A Xunta de Galicia non ten plantexado ninguna proposta diante do FROB, do banco, nin diante da Comisión Europea, cara a resolución deste auténtico drama humano que está a colocar aos afectados nunha situación desesperada. A arbitraxe selectiva sugerida por Xunta de Galicia como método de resolución extrajudicial deste conflito, ademais de ser masivamente aceptada polos afectados, non é vinculante para a Comisión Europea e, por tanto, non é aplicable como instrumento para resolver o tema das preferentes. A única vía a corto plazo para dar carpetazo a este problema ten que vir da modificación das condicións estritas que regulan a asunta financeira as entidades nacionalizadas, permitindo que o troco das preferentes se faga por depósitos de plazo fixo, garantindo o 100% de grado, ou da obtención nos tribunais do Estado español dunha sentenza judicial que declare nulas as cláusulas que regulan os contratos das preferentes. A demanda colectiva plantexada pola Fiscalía persegue a obtención dunha resolución judicial que poña fin dun xeito perentorio o drama que sufren miles de galegos e galegas. O allanamento de Nova Galicia Banco, é dicir, o aceptar a demanda da Fiscalía, permitiría devolverle os aforros os afectados nun prazo inmediato non superior a 3 meses. Allanamento que sería consecuente coas declaracións e manifestacións, con estes perdóns que pagan na voz de Galicia, do presidente de Nova Galicia Banco diante das plataformas de afectados cara a unha rápida resolución deste fraude. Diante desta situación, o Grupo Municipal dos Socialistas de Galicia presenta a seguinte moción para o seu debate en pleno. O Pleno Municipal da Concellería de Moaña insta a Xunta de Galicia para que se dirixa á entidade financeira Nova Galicia Banco do que é culpable da súa creación, do que é culpable da súa creación, a efectos por compañerismo político, solamente, a efectos de que se allane a demanda judicial interposta pola Fiscalía Superior de Galicia en defensa dos intereses dos miles de galegos e galegas que non tendo a condición de inversores financeiros foron enganados, non informados asinadamente
ou non se advertiu dos riscos que supuña a contratación de participacións preferentes, permitindo deste xeito obter unha sentencia judicial vinculante no ordenamento xurídico español comunitario que obrigue a devolución dos aforros aos afectados defraudados. O que os afectados é que devolvan os cartos que creían a maioría deles a posto fijo dunha directiva. Señor Presidente, eu aí teño no claro, mas estou pensando, se alguén ten que ir á cárcel, que vaya, pero que vaya xa. Se alguén ten que ir á cárcel, que vaya. Representantes, tanto políticos como representantes dos bancos, que vayan. A mí iso é un tema que non me preocupa. Nós estamos aquí para defender os veciños afectados por os preferentes. Estamos aquí para iso. Entón, nós estamos totalmente de acordo que foi totalmente asente no caso de Moaña, que é o que conocemos, foi asente totalmente engañada. Pero se alguén ten que ir á cárcel, que vaya. Van a contar con o noso apoio. Nós, por menos, estamos prestando todo o apoio que podemos a xente que foi realmente engañada. Si eu únicamente traballarei por a tua intervención, se me permites, que se outros gobernaran en outro sitio, veríamos unha actitud que non estamos vendo agora por parte de quen correu moito para que se juntaran as pérdidas, para juntarlas. Entón, contamos de menos esa actitud clara de defensa destas persoas que foron efectivamente enganadas. Intervención? Sabemos que el tema de las preferentes es un tema bien delicado. Las participaciones preferentes son un producto financiero que fue comercializado como obligaciones, que aún tratándose de un producto legal es complejo y de elevado riesgo, que se ofrecía a cambio de una contratación perpetua o a 50 años. Todas estas características de las participaciones preferentes, por desgracia, eran desconocidas por la mayoría de los pequeños ahorradores, que las contrataron donde se encuentran numerosos vecinos de Moaña. El Partido Popular es consciente de que la venta fue fruto de una mala práctica y se mostró y se sigue mostrando con sensibilidad y respeto a todas y cada una de las situaciones personales que está perjudicando a nuestros vecinos. Pero es necesario recordar que Nueva Galicia Banco fue nacionalizada a través del Fondo de Reestructuración Bancaria y por lo tanto todas las propuestas y actuaciones que se lleven a cabo tienen que ser aprobadas por Bruselas. Por lo tanto, al estar controladas en más de un 90% por fondos públicos, cualquier solución pasa por contar con el acuerdo explícito de la Comisión Europea. Por eso se sabe de antemano que Nueva Galicia Banco no va a aceptar el allanamiento porque se lo impide la normativa de ayudas públicas. Y por este motivo, y siguiendo la línea de las demás mociones presentadas por este mismo tema, proponemos una enmienda en que los acuerdos de la moción vayan dentro del marco que se aprobó en su día en el Parlamento de Galicia, que hay que recordar que dicho texto fue aprobado por las fuerzas políticas Partido Popular, PSOE y Bloc, y que, por lo tanto, no se entiende ahora el interés o el cambio de opinión del Partido Socialista. Creo que conocéis lo que se aprobó en el Parlamento de Galicia sobre la moción que aprobaron los grupos. Sí. A ver, eu creo que non eres consciente de que para que Europa lle preste aos bancos que están como están, polo que fixeron, non polo que fixemos nós, polo que fixeron directores, presidentes e demás, para que Europa veña a rescatar os bancos, releuche de estar IVA, subsidio de desemprego, dependencias, paga extra de funcionarios e todo o demás que ven en letra pequena. Por favor, non me digas a mí que despois de alguén prestarlle 100.000 millóns a banca española vai a entrar no chavaleo este das
das preferentes, por favor, non me digas que é o atraco de Europa. Isto que foi un fraude en toda regla, un fraude en toda regla, e como tal hai que tratalo, como tal hai que tratalo. E como dice o señor Provenza, se hai que ir á cárcel, haberá que ir á cárcel, haberá que ir á cárcel. Non me diga usted que o señor Almunia, pobre home, onde está o pobre Almunia, é o que está atrancando que lle devolva os cartos ás 40.000 familias galegas. O problema é que non tienen un duro, e a saber onde meteron. Quixeran saber onde meteron, aparte de levarse as iniciacións millonarias para casa, que lle estaba ao frente, en cada momento. E recuerdo, el problema principal de los bancos chamase Bankia. Bankia é a palabra máxica. 19.000 millóns de euros que está levando o barco da economía española ás pedras. E non quero acordarme del fenómeno que puxeron, que o puxo para que fusionara o que fusionara. Ese é o problema de fondo. Todos os españoles imos a avalar o préstamo que hai que facer de a Bankia e alguna outra máis para que a economía española funcione.